Cumprindo coas expectativas xeradas, o Campeonato Galego Alevín de Natación pechouse onte a tarde. Os máis de 200 nadadores que tomaron parte demostraron a boa saúde da que goza a natación autonómica e fixeron disfrutar o numeroso público que achegouse ata a piscina Javier Gómez Noya de Caranza. Despois de dous intensos días, o galaico de Pontevedra proclamouse campeón galego tras dominar na clasificación xeral, a que suma os puntos obtidos nas dúas categorías, masculina e feminina. Os do Lérez os acompañaron no podium de honra, os deportistas do Natación Coruña segundos, os do Boiro que remontaron para ser terceiros. Os nosos máis ou menos onde se agardaba. O mellor clasificado foi o Marina Ferrol, que venceu en categoría masculina e o fixo con moita superioridade ademais. Sin embargo, na global, a medalla de bronce escapouse por un estreito marxe precisamente co Boiro, que só ter gañada a posición tras a primeira tanda. Para a súa banda, clube que xercía como anfitrión o Natación Ferrol-Elinco rematou oitavo, Náutico de Narón un pouco máis atrás, posto 13, entre os 19 equipos que finalmente puntuaron. O sábado arrancou a competición e o primeiro día de campeonato deixou 10 metais para a representación de Ferrol Terra. Marina tivo moito que dicir, con destacadas actuacións de Nicolás Luque, Martiño Rivas, Tomás Manso ou Bruno García Ciaño. O Elinco con Tomás Carballo e o Náutico con Carla Castro tamén pisaron o podium. Es intensa foi a xornada inaugural, máis aínda o foi a de onte, a definitiva. Todos os equipos loitaron por manterse ou subir postos na táboa. Os rapaces e rapazas deron o máximo. O balance para os locais foi moi similar, tanto en número de metais, 11, como nos protagonistas que os acadaron, xa que moitos deles repetiron nos postos de honra. Ademais dos citados anteriormente, hai que salientar a Raquel Ruiz do Elinco ou Javier Villa Sánchez do Marina. Moitas probas de diferentes estilos despois, o galaico pontevedrés quedou co título. O novo alcalde de Ferrol, José Manuel Rey Varela, non quixo perder a ocasión de achegarse ata Caranza e presidiu a entrega de medallas e trofeos, os máis destacados do torneo. Así pois, éxito neste campeonato autonómico alevín cunha organización sen fisuras por parte do Natación Ferrol Elinco pese aos problemas que teñen para traballar no día a día. Asistencia de público a agardada, precisamente por iso se instalaron unhas gradas supletorias na piscina Javier Gómez Noya. E o nivel dos pequenos tamén o agardado con boas marcas que agora buscarán repetir nas competicións que están por chegar, como por exemplo o nacional desta franxa de idade. E imos por primeira vez a Tanarón para falar da edición número 24 do Rally Naronés, que volveu a cumprir coas expectativas e regalou espectáculos milleiros de afeccionados que acudiron a ver os tramos. O lucense Pedro Burgo foi o vencedor final nun rally que coñece e domina, e Fernando Rico foi o local máis destacado. O Naronés rematou terceiro no podio. Pedro Burgo, a bordo dun Ford Focus xunto ao seu irmán Marcos, foi o vencedor da edición número 24 do Rally de Narón. O piloto lucense era un dos grandes favoritos e cumpriu coas expectativas. O era en boa medida porque xa sabía o que era vencer con anterioridade no Rally Naronés. Reinou tres veces e o sábado reclamou o trono por cuarta vez, pese a levar tempo sen conducir o seu Focus. E o fixo con superioridade. Foi o mellor en 6 dos 8 tramos e rematou tranquilo, o tranquilo que pode estar un evento destas características. O seu carón no podium, o líder do campeonato galego Iván Ares, o naronés Fernando Rico, que peleou ata o final polo subcampeonato, pero que realizou de igual maneira unha carreira moi destacada. Pola mañá, Burgo xa deixou claro que viña por todas. A previa falaba de que nos primeiros quilómetros buscaría adaptarse ao vehículo e ao novo motor, pero nin por esas. O de Lugo saíu mandando e obtivo as primeiras vantaxes, dominando en 3 dos 4 tramos matinais. O panorama tamén foise aclarando por detrás. Tanto Ares como Rico iniciaron unha loita que se estendería ata o final. As tendencias se mantiveron nesta primeira tanda. Burgo acadou un colchón de 20 segundos e os seus dous perseguidores estaban separados só por décimas. Os tramos da tarde dictarían sentencia. A peor noticia das primeiras horas, a retirada do local David Grandal, cando estaba situado na 6ª posición. Antes de baixar un pouco o pistón, Pedro Burgo tivo tempo para aumentar aínda máis a súa vantaxe, así que todas as olladas dos afeccionados quedaron postas na loita polo segundo posto. E ben que o disfrutaron. Ares e Rico fixeron un camiño casi idéntico, e só centésimas separaban o entrar no derradeiro tramo. Aquí o de Cambre foi un pouco mellor e asegurou o subcampeonato, o que lle consolida como líder no campeonato galego.
Narones quedou terceiro, foi o mellor dos locais e demostrou que ten potencial para loitar entre os mellores. Outros dos favoritos, Alejandro Pais e Luis Penido, foron cuarto e quinto respectivamente. O centro comercial Odeón foi o escenario escollido para a pertinente cerimonia de trofeos nun rally de Narón que volveu a deixar constancia da súa dureza. Tramos sucios obligaron os pilotos a ter mil ollos se non querían levar un disgusto. Foron un bon número de vehículos os que se viron obrigados a abandonar, algúns casos máis que agardado. O tempo respetou os afeccionados ao motor que volveron a responder nunha das citas máis importantes e multitudinarias destas datas. Todos eles teñen xa no horizonte a seguinte, o Rally de Ferrol, mentres que a organización, o Sirocotín, ten a vista posta na edición do ano que ven, que será as bodas de prata deste Rally Narones. Abrimos agora a páxina de previsións de cara ás vindeiras datas e principiamos falando de surf, porque Pantín terá actividade este fin de semana. Agardando polo Pantín, hai unha cita previa, un aperitivo, organizado polo Pantín Surf Camp, o Open Pantín de Surf e Longboard, que, como dicimos, sábado e domingo, terá no Areal Valdoviñés, unha cita importante con participantes de todo o norte de España, que será o aperitivo para o vindeiro Prato Forte. Os amantes do surf na comarca, que como é sabido son moitos, non terán que agardar ata o mes de setembro para disfrutar do seu deporte favorito. Para estas datas está fixado Pantín Classic, así que pouco máis hai que engadir. Pero antes, este mesmo fin de semana, a actividade surfística ten unha nova cita. Trátase do primeiro Open Pantín, as categorías de surf e longboard. O sábado a primeira, o domingo a segunda. Feito de que esta edición sexa do seu debut, é un motivo para felicitarse. Pero ademais, Open nace con moita ilusión e agardando consolidarse no calendario deportivo. É ademais un evento aberto a todos os interesados en participar, dando mesmo a súa idade, sexo ou orixe. Por iso, precisamente, os organizadores, os membros do Pantín Surf Camp, agardan unha gran participación en ambas modalidades. Deportistas que chegarán da casa, do resto de Galicia, de Asturias, Cantabria ou País Vasco. A competición será individual, como é habitual, pero ademais habrá outro tipo de competicións buscando facer máis espectacular o certame. Por exemplo, no caso do surf, existirá unha proba por equipos, e no longboard unha por parellas. Sin esquecer outra serie de iniciativas paralelas no propio areal, como volei praia ou skate. Es una competición de surf y de longboard que se va a desarrollar los días 18 y 19 de junio en la playa de Pantín. Contaremos aproximadamente con 50 competidores por categoría y bueno, va a estar la creme de la creme de Galicia y mangas de 4 personas, como siempre, pasando los dos mejores hasta una final de 4. Contamos con el apoyo de Sportzone para el tema de los premios y la organización. Va a haber una serie de actividades paralelas. Y sobre todo el sábado vamos a contar con una fiesta y por la mañana con un homenaje a Julián Queima, surfista que falleció en las últimas semanas. Cun alto nivel participativo, agárdase tamén unha estimable afluencia de xente, de público. A comarca de Ferrolterra tradicionalmente cumple con creces neste apartado. O seu respaldo será importante nun evento que arranca por primeira vez. Só queda agardar tamén, algo importante se falamos de surf, que o tempo acompañe e que as condicións respondan. El tema de los premios, que son de los más importantes de todo el circuito, aparte de los trofeos que siempre gusta a los deportistas. La jornada se presenta como un poco festiva y lúdica, no solamente a nivel competitivo, y es un poco el punto a desarrollar que tenemos con los competidores y con la Federación Galega de Surf, que también tenemos su apoyo y con los que estamos trabajando codo con codo. Este Open é a actividade estrela que pon en marcha este grupo de traballo, pero é precisamente traballo o que levan facendo un par de anos. Pantín Surf Camp arrancou no ano 2009. As súas actividades esténdense ao longo dos 12 meses, non só en verán. Teñen unha escola de inverno con diferentes niveles de aprendizaxe, de iniciación ata perfeccionamento e competición, coa idea de ter un equipo no circuito galego. Agora ilusionados afrontan esta cita, que o vindeiro fin de semana levará de novo o surf a Pantín.